pola recuperación dos nosos dereitos, pola recuperación dos nosos dereitos, pola recuperación dos nosos dereitos, pola recuperación dos nosos dereitos. Conselleiro, negociación. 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 ¡Tanta burocracia! ¡No nos fai gracia! ¡Tanta burocracia! ¡No nos fai gracia! Queremos servir de canle, de voz, de altavoz do profesorado para que a Consellería, por fin, deixe de facer ouvidos xordos ás demandas do profesorado galego e que se inicien unhas negociacións para mellorar toda unha serie de medidas que nos resumíamos dun decálogo para mellorar as nosas condicións de traballo e a propia calidade do ensino público galego. Básicamente, son cuestións que teñen que ver con o noso desempeño profesional, o feito, por exemplo, de que teñamos hoxe en día unhas ratios disparatadas, co feito de que, dende o ano 2009, cando Núñez Feijóo chegou ao poder, se incrementaron as horas de docencia do profesorado galego tanto en infantil e primaria como en secundaria. Iso levou evidentemente a un recorte moi importante de postos de traballo, pero sobre todo tamén a un empeoramento das condicións de traballo. A día de hoxe, un dos principais problemas que o profesorado sinte como propios é precisamente que non ten tempo para preparar aulas, que ten unha sobrecarga de traballo e que, ainda por riba, hai unha tendencia cada vez máis generalizada a unha burocratización do noso traballo, que nos leva a que o papel que deberíamos desempeñar como educadoras, como docentes, se vexa claramente minguado por cada vez un maior movimento de papeleos, de aplicacións webs e demais, que non debería ser a nosa función fundamental. Seguimos a día de hoxe pagando por enfermar, seguimos con unhas retribucións claramente moi por debaixo das que tiñamos hai 10 anos, unha perda de poder adquisitivo moi importante, iso tamén forma parte das nosas demandas, e hai outras medidas que tamén redundarían nunha mellora da calidad educativa, como é un plan de atención especial para o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. É toda unha parte, digamos, da rede educativa da Xunta que está totalmente desatendida, a necesidade de incrementar postos de profesorado, reforzar as tutorías, profesorado de PC ou da ELE, orientadoras nos centros. Eso non somente redunda nun incremento de postos de traballo desas especialidades, sino na mellora do traballo do resto dos profesionais que se verían reforzados na atención a esas necesidades educativas. O apoio dos profesores a estas reclamacións está contando que aumentaron estes 2 anos, o descontento medrou, polo tanto non está vendo unha resposta da administración ás súas reclamacións. Non hai ningún tipo de resposta. Mira, a Consellería está totalmente asentada nun inmobilismo. Evidentemente, é certo que o Partido Popular ten no noso país unha maioría absoluta que lle permite facer o que fai, pero eu creo que debería tamén sentir a voz que neste momento estamos traendo aquí ao propio despacho do Conselleiro. É dicir, que máis dun terzo do profesorado en plantilla, pero que en cifras do que é a participación incluso nas seccións sindicais é unha cifra importantísima e que é un 30% máis das que nós mesmos fomos capaces de apoiar aí 2 anos. Iso o que demostra non é que nós esteamos facendo mellor todas as cousas, o que demostra é que o profesorado está canso, e está canso sobre todo de que se nos venda un discurso permanente de que mellora as condicións positivas, que temos unha mellor condición económica, que as cifras macroeconómicas están mellorando, que hai unha saída teórica da crise, e iso que despois non se repercuta nas nosas condicións de traballo e nos nosos salarios. E iso, evidentemente, o profesorado, ao tempo que tamén está vendo como hai movimentos de negociación noutras comunidades autónomas, por exemplo, en reducción de xornada efectiva, por exemplo, en incremento de retribucións para o profesorado docente, e aquí o profesorado que está vendo é que nos estamos vendo absolutamente relegados e fora desa apertura de negociacións. Por tanto, o primeiro que nos acabamos de facer con esta entrega de asignaturas tamén é pedir unha reunión co Consello de Educación, porque de novo apelamos á necesidade de iniciar negociacións para mellorar as situacións.
Outra parte do ámbito escolar, o estudantado ten mañá convocado unha folga, non sei que esperades esta xornada e as reclamacións que ten. Bueno, o coñecemento que temos desa folga que coincide basicamente tamén coas propias demandas que o estudantado xa fixo ver en novembro do ano 17 e en concreto, pois, basicamente coinciden ao 100% coas demandas que a CIGA Ensino ten, especialmente na non aplicación do 3+2 e na derogación da LOMCE e ao mesmo tempo na necesidade dunha lei galega de educación. Para as interinas, estabilidade! Para as interinas, estabilidade! Para as interinas, estabilidade! Non queremos pagar por enfermar! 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 O ensino está en loita pola recuperación dos nosos dereitos! Pola recuperación